A coordinación é un recurso gramatical que nos permite unir dúas ou máis palabras, frases ou oracións que teñen a mesma función sintáctica. No grego clásico, realízase principalmente a través do uso de conxuncións e partículas, como por exemplo kai, que significa e, de, que significa pero ou e, e as partículas correlativas men, de, que se empregan para establecer unha relación de contraste entre elementos. Imos ver algúns exemplos. Por exemplo, coordinación copulativa con kai. Temos aquí a frase genautes graphei kai plekei. Aquí o kai une os dous verbos graphei e plekei. O mariñeiro escribe e tece. Neste caso, temos coordinación copulativa ou adversativa con de. Joinautai ejusi technen agacén, aei de pinusi. Fíxate que de sempre aparece no segundo lugar da oración, pero tradúcese, sen embargo, no primeiro lugar, precisamente para unir as oracións. A traducción sería: os mariñeiros poseen unha boa técnica, pero sempre están bebendo. No caso da coordinación con men de, o men emprégase para introducir unha idea que será contraposta ou complementada por de. Normalmente o men non se traduce. Jo men poietes grafei, jo de nautes ergasetai. O poeta escribe, pero o mariñeiro traballa. Vemos aquí tamén que o men non está traducido, non aparece reflexado na traducción, o que é absolutamente normal.